Buen día a todas y a todos. A realidade é que imagino que o Parlamento non pode permanecer ayer a actualidade do noso país. E a actualidade do noso país hoxe é que se fixeron públicos un medio de comunicación nacional os documentos do tesoureiro do Partido Popular, o señor Rosendo Naceiro, nacido en Vilalba, home de confianza de Fraga, presidente deste país durante máis de 15 anos, onde se demostra a existencia dunha contabilidade B que manexou fondos por riba dos 200 millóns de pesetas da época e que demostra a existencia dunha contabilidade B do Partido Popular dende os seus inicios, dun partido que tamén gobernou Galicia durante 30 dos 34 anos da nosa autonomía. E isto ten moitísimo que ver con o noso atraso económico, con o noso atraso industrial e con o noso atraso empresarial. A verdade que escoitei atentamente a comparecencia da señora conselleira, teño que dicir que se me daba máis a comparecencia dunha executiva, dunha inmobiliaria, dunha vendedora, dunha inmobiliaria. Se falou de descontos, de bonificacións, de parcelas, e non se falou nada de planificación, de proxecto industrial, de proxecto empresarial para Galicia. Todo iso luciu pola súa ausencia, e é precisamente esa falla de planificación en materia de política industrial e empresarial o que provoca a situación actual de grave crise para o noso país. E esa falta de política empresarial e industrial ten o seu fiel reflexo tamén no deseño do mapa de polígonos industriais e polígonos empresariais do noso país. Na actualidade, en Galicia hai 121 polígonos empresariais. O 40% dos concellos galegos teñen o seu propio polígono empresarial, 117 dos 314 existentes. Dende finais dos anos 90, a Xunta de Galicia investiu máis de 500 millóns de euros en polígonos empresariais, ao que deberá de caerse o diñeiro investido polos propios concellos, a Unión Europea, o Estado Central, etc. Os polígonos empresariais acumulan, polo tanto, investimentos multimillonarios. Na actualidade, Galicia dispón, según os datos oficiais disponibles no IGAPE, de 47 millóns de metros cuadrados de solo empresarial, incluído os gestionados por Xestu, o Instituto Galego de Vivenda e Solo, e por SE. Na actualidade, en Galicia, ao mesmo tempo, hai máis de 7 millóns de metros cuadrados de solo industrial. Solo industrial baleiro, nos referimos. A pesar desta situación, o Plan Sectorial de Ordenación de Áreas Empresariais e as intencións do Goberno Galego é crear millóns de metros cuadrados de novo solo industrial, de novo solo empresarial nos vindeiros anos. Dito de outro modo, despois dunha burbulla de solo empresarial da que ainda non saímos, estamos xa preparando outra. E para resolver este problema, este evidente problema, o Goberno Galego non se lle ocurre outra idea que poñer a prezo de saldo o solo empresarial do país ofrecendo bonificacións do 50% da metade do seu precio ata un 65% do solo disponible na actualidade. E esta é unha evidente mostra da falla de criterio deste Goberno, unha falla de criterio que ademais ten dúas fases igualmente eivadas. Unha primeira fase na que se impuxeron unhos precios abusivos non só o empresarial público, taponando e obstaculizando o establecemento de empresas e industrias en Galicia, como aconteceu, aquí xa se mencionou, coa fuga de empresas cara ao norte de Portugal debido ao atraso na posta en marcha e nos precios do solo industrial e do chan industrial disponible. Agora, 15 anos despois de que se prometeran, por exemplo, no caso da plataforma logística de Salvaterra do Miño e as Neves, se pon a precio de saldo o solo disponible e nunha fase, nesta segunda fase, no que moitos dos que compraron parcelas a un determinado precio ven como esas mesmas parcelas valen a metade do que pagaron eles, propiciando unha especulación evidente. Polo tanto, hai moitos industriais, moitos empresarios que se sinten estafados por este goberno por ter pagados unhos precios que en aquel entonces consideraban abusivos. Esa é claramente a incertidumbre, a inestabilidade, a falta de previsión que provocan as políticas deste goberno, do goberno galego. E, polo tanto, agora, esta
esta consellería se presenta, fai, como decía antes, como unha inmobiliaria, anuncia metros cadrados a prezo redondo, solo empresarial en Galicia, unha campaña de marketing, como se fora isto unha inmobiliaria donde a política industrial, económica e empresarial deste goberno é a venda de parcelas de solo industrial. Todo unha innovación en materia de desenvolvemento económico para o noso país. Por lo tanto, todo este cúmulo de desatinos, todo este cúmulo de políticas erráticas, de ausencia de unha política industrial clara e definida para Galicia, ten unha relación evidente co deseño do noso mapa do solo empresarial. Porque nos entendemos que ese deseño do mapa do solo empresarial ten que ir parella e da man do deseño dunha política industrial para o noso país. Pero o problema é que Galicia non ten política industrial, a non ser que entendamos por política industrial o desmantelamento da nosa industria. Neso si son verdadeiramente eficaces. Galicia perdeu 10.000 empresas, 10.000 empresas en 5 anos, segundo os datos oficiais do Instituto Nacional de Estadística. Galicia perdeu 40.000 empregos no sector industrial, 2.500 deles no último trimestre, se comparamos, se temos en conta os datos do INE referidos a xaneiro de 2015. Esta debe ser esa sonada tan traída de elevada recuperación económica. Pero é que isto, esta absoluta desfeita no sector industrial afecta a todas as áreas e a todos os sectores. No sector da alimentación, no sector textil, no sector da madeira e do papel, nas industrias extractivas, no sector energético, a sangría económica e a sangría de emprego do noso país é aguda e acuciante. E cal é a solución? Poñer en saldo o solo industrial. Sangría tamén na tasa de ocupación en emprego industrial, como decíamos, coa pérdida de 40.000 empregos. Nesta situación, neste contexto, cabería preguntarse cales son as intencións reais do goberno. Cales son as intencións reais? Pois é, neste momento, en plena campaña electoral, vender, digamos, unha política eficaz cando sabemos que se está a facer todo o contrario. Galicia foi, durante o ano 2014, a comunidade de todo o Estado con maior descenso no índice de producción industrial, un 4,1% menos. Se tomamos en conta os datos de xaneiro de 2015, o índice de producción industrial descende un 4,8%. Por iso, nos entendemos que vostedes, señora conselleira, o goberno galego, deberá declarar que vai a facer e como se van a ocupar o solo industrial baleiro e como vai a favorecer que iso implique un desenvolvemento industrial e empresarial para a Galicia. Que e como vai a ocupar esos 7 millóns de metros cuadrados de solo industrial disponible baleiro no futuro? Porque se non hai empresas, se non hai industria, difícilmente se vai a poder ocupar ese solo industrial. En definitiva, cal é a súa planificación, como se vai a ordenar o solo industrial? Porque o obriga do goberno non é cementar os nosos concellos e cidades en previsión, sen estimación de beneficios, sen estudios racionais de desenvolvemento industrial. O goberno debe facer un estudio de demanda no solo industrial, planificar, permitir unha distribución ordenada, favorecer a sectorialización, a especialización e a innovación industrial. Eso sí é facer política industrial para un país. O goberno galego debe mellorar tamén a xestión das infraestructuras existentes nos polígonos empresariais do noso país. Debe mellorar a dotación dos polígonos empresariais en marcha e viables en materia de suministro eléctrico, en materia de limpeza, en materia de recollida de residuos, en materia de vixilancia, en materia de conservación e mantenimento dos viais, no fornecemento das infraestructuras de telecomunicación, en materia de transporte público para os empregados que prestan os seus servicios nos polígonos industriais, en materia de conciliación da vida familiar e laboral dos empregados e das empregadas. Cantos polígonos industriais dispoñen dunha escola infantil nas súas inmediacións para os traballadores e as traballadoras? En definitiva, o que ten que facer o goberno galego é planificar, organizar e actuar. En definitiva, prever e proveer. Nada deso se fixo na súa comparecencia, señora conselleira. Eu non sei
se vostede se decanta de cale a importancia do papel que vostede ten que xogar nesta materia. Transmitir vostede de Siria e Arulia en doses iguais, a doses semellantes, pero o povo precisa de solucións. Nos seguimos agarrando por elas. Esperemos que na súa seguinte intervención avance algo máis de cale a estrategia en materia de política industrial do noso país. Máis nada, moitas gracias.